Unha elevada participación, pero cun índice de positivos moi baixo. O resultado do cribado masivo realizado na Illa de Arousa na procura de asintomáticos confirma tan só 8 novos casos de coronavirus, e iso que os veciños insulares acudiron masivamente á chamada do Sergas. Das 3.600 persoas convocadas, participaron no cribado 3.300, é dicir, o 90% da poboación citada. O dato da participación demostra unha gran responsabilidade por parte dos veciños que permite ao Sergas ter unha radiografía real da situación do municipio. Moi positivo, evidentemente, tanto por unha parte polos Sergas e que fomos os interesados en facer tamén ese cribado, e tamén polos veciños, evidentemente non se dá unha seguridade. A Illa de Arousa era un concello dunha incidencia superior que estábamos tendo dentro da provincia de Pontevedra, había unha gran preocupación por eses brotes que surgiron e eses contaxios que estaba habendo. Do total de positivos confirmados, 7 detectáronse entre a poboación de 15 a 69 anos e tan só un entre os maiores de 70. Neste grupo aínda quedan por coñecer dous resultados de mostras que poderían facer variar o número de positivos. Aínda así, o dato sorprende polo reducido dos casos novos, tendo en conta que Illa rexistra unha das taxas de incidencia acumulada de COVID máis alta de toda Galicia. As probas, celebradas no aparcadoiro do Bao entre o venres e o sábado, desenvolvéronse con total normalidade, malia a gran cantidade de xente que estaba chamada a participar. Estuve co alcalde da illa, me trasladou que todo estaba transcurrindo con total normalidade, hubo unha gran colaboración cos veciños, o cal quero agradecer porque non era fácil, era un número moi elevado de PCRs que había que facer nestes 2 días, pero bueno, se desplazaron ali os puntos que se lle requeriron, se fixeron esas PCRs e bueno, creo que a verdade é que estes cribados pois son moi positivos porque tes unha fotografía da realidade de como tes a población, pois neste caso na Illa de Arousa, non? Para este cribado masivo estaban convocados os veciños de máis de 15 anos. As persoas de entre esa idade e os de 69 anos realizaron a proba entregando mostras de saliva e os maiores de 70 foron sometidos a PCR.